meu avó tiña unha historia política republicana importante, foi director do periódico TEA. Logo, cando se xubilou, entonces viu para aquí e tiña un pequeno despacho. E entón eu estaba ali con él, no despacho, porque era o primeiro neto. Me enseñaron a ler e a escribir. Cando eu fun á escola, xa sabía ler, escribir, sumar, restar. Os principios da miña vida intelectual foron así. Eu empecéi, como todos os rapaces da Esfarrapada, a estudiar na Escuela de Don Pedro, que era a Escuela Nacional. Me pasei á Academia de Don Humberto e tiña unha academia para prepararnos para estudiar o bachillerato por libre. Logo xa me fun á Facultad de Medicina de Santiago e xa foi outra cousa. Se me tiñan buscado pensión en Madrid para irme a estudiar arquitectura, eu dixen, non, eu quero medicina. E acabouse. Na miña forma de ser, me gustaba axudar aos demais. Por iso moita xente dicía, como tú estudiando falas galego aquí cos demais? Bueno, pois xa daquela eu, cando non estaba ben visto, falaba porque me gustaba vivir como os demais. Ademais, sobre todo, porque se libera máis a persoa e se sincera máis contando a patoloxía que el ten. Un dos fundadores desta especialidade en España. Ao acabar a carreira xa, empecéi de profesor axudante, profesor asociado, e logo xa fixen as oposicións e profesor titular de cirurxía vascular, porque eu só quería que fose da miña especialidade. Eso era unha pasión que un tiña. O que ten que ter unha pasión por as cousas. E eu tiña unha pasión por as especialidades e, ademais, meu carácter me axudaba a ser unha pasión de enseñanza e de confraternización. O director do centro de televisión un día me oí por outro motivo e entonces me dixo, tú poderías vir a falarnos un día de unha certa enfermedad ali. Fun e a salida dixo, tú queres un programa de televisión para falar da túa especialidade? Dixo, pois é unha nova experiencia. Pero cunha idea peculiar que era non ir ali e soltar un rollo da enfermedad, non. Ir ali a falar de o que un notaba. Entonces eso era o que verdadeiramente a min me gustaba. E eso me facilitou facer libros de texto. A vocación literaria xa foi de pequeno. Eu de pequeno recitaba versos nas comidas de meus avós que tiñan o pazo de Pegullal. E entonces na festa de San Benito me chamábamos a recitar. E logo empecéi a escribir. Primeiro versos, poesía, e despois xa texto. Deu lugar a que me deran un premio de poesía cando tiña 16 anos. A maioría das publicacións son narrativa. O sea, os libros, a publicación de libros, nos que falo sempre de Salceda, sempre porque teño esa querencia, as novelas que fago e todo, sempre sale Salceda en algún momento. Un día me dicían os amigos xa adultos, xa profesionales, o teu pobo debe ter 1 millón de habitantes, porque falas de tantas cousas do teu pobo, o sea, ese é o que hai que ter. Que fagas o que te guste, ese é o máis importante.